O incendio orixinábase ao redor das 8 desta mañá. Foi o propio inquilino do piso, un segundo do edificio número 47 da Rúa Pesqueiras, en Cabo de Cruz, o que alertou os equipos de emerxencias. A tali desbrazáronse rapidamente membros do Servizo Municipal de Emerxencias, Policía Local e Garda Civil, así como tamén varias dotacións do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro. Foron estes últimos os encargados de evacuar o único ocupante do piso, incapaz de abandonalo polo intenso fume existente. Unha vez rescatado, foi trasladado en ambulancia ao Hospital da Barbanza, aínda que o seu estado non revestía gravidade. A consecuencia da mesta fumareda, os bombeiros víronse na obriga tamén de evacuar a todos os residentes no edificio. A Garda Civil xa iniciou unha investigación para tratar de esclarecer todo o acontecido. As primeiras sospeitas apuntan a que puidera ser intencionado. O parecer, o home vivía de alugueiro e o lume orixinouse varias horas antes de que fora executarse o alzamento por impago.